De que parte de Galicia ves? Mira, eu son de Noia, da que Coruña. Por que viñeches a Londres? Pois vin por unha aventura e ao final quedei aquí un montón de tempo. Canto tempo levas aquí? Pois xa levarei 15 anos. Canto tempo levas traballando? Pois levarei como 13 anos. Gustache o teu traballo? Non, para nada. Se te preguntaran si quixeras vivir aquí, en Londres ou en Galicia, onde vivirías? Eu voltaría para Galicia. É fácil para unha muller para traballar en Londres? Bueno, depende de que, depende. Pero eu creo que sí, que é fácil. De que parte de Galicia ves? De Leloio, parte de Malpica. Por que viñeches a Londres? Como por unha aventura e levo aquí 20 anos. Canto tempo levas aquí? Exactamente son 23 anos. Canto tempo levas traballando? Desde que cheguei. Gustache o teu traballo? Non me quede outro remedio. Se te preguntaran si quixeras vivir aquí, en Londres ou en Galicia, onde vivirías? Normalmente en Galicia. Mañán mesmo. É fácil para unha muller para traballar en Londres? Nesta época non. Antes de agora era máis fácil, agora non. De que parte de Galicia ves? Camelle. Por que viñeches a Londres? Pois para facer os cartitos. Canto tempo levas aquí? 23 anos. Canto tempo levas traballando? Aquí. 23. Viñas a traballei. Gustache o teu traballo? Home, prefería outros, pero teño que aguantar co que teño. Se te preguntaran si quixeras vivir aquí, en Londres ou en Galicia, onde vivirías? A que teño moitas dúdas. A minha Galicia gostame moito, pero ahora esta tamén teño moito cariño. É fácil para unha muller para traballar en Londres? Sí. De que parte de Galicia ves? Eu son de un pueblo da Coruña, de Lira, Por que viñeches a Londres? para traballar. Canto tempo levas aquí? 20 moitos anos, Canto tempo levas traballando? desde que vim pa aquí. Gustache o teu traballo? Bueno. Se te preguntaran si quixeras vivir aquí, en Londres ou en Galicia, onde vivirías? Galicia. É fácil para unha muller para traballar en Londres? Era máis fácil, agora é un pouco máis difícil.